Sí, guardado manual de fai xusto unha semana. Vamos a ver. Vamos a ver. Hoxe intullo. Non sei se chegarei ao boss final, pero tanto no boss final como antes intullo que vou morrer moito. Xa vos ides vendo. Intullo que vou morrer moito. Ainda que, bueno, neste xogo a veces, porque cando non sabes exactamente onde tes que poñerte ou que facer ou onde avanzar, a veces tes que ir probando e a veces esas probas implican suicidarte, basicamente. Como creo que vai ser o caso aquí. Estas mierdas son as que recargaban a arma esta chetada, se non me equivoco. Entonces, aquí non me queda claro. Por eso guardei aquí. Aparte de que xa se fixera tarde. Pero aquí non me queda claro que teño que facer. Vou probar a saltar ali. Ah, mira, aquí xa se me recarga. Me gusta isto. Estou debaixo da agua. Ui, isto non me gusta. Isto non me gusta. Será aquí o boxa? Non me gusta isto. Non sei o que teño que facer aquí. O dito, vou morrer unhas cuantas veces, Wow. E que algo hai que facer con estas mierdas. Pero non me queda claro o que. Non me queda claro o que teño que facer. Non sei o que teño que facer. Ah, que me está revolando as cousas que estou. Igual teño que... Vale. Ah, que xa estaba descuberto. Me cago en Buda. Vale. Vale, ahora teño que subir. E creo que teño que repetir no nivel 2 o mesmo. Entendo que... Creo, non sei, intullo. O mellor non ten que ver. O mellor vaise dificultando isto cada vez máis. Boas, Master. Ahora vou morrer, non? É que isto é totalmente inédito, non ten nada que ver co xogo original, vamos. Creo que me están dando enerxía tamén, porque teño a vida aumentada. Espeta aí un momento. Estou moi confuso ahora, Non sei, isto non sei se hai que destruir realmente, pero eu, por se acaso. Estame quitando bastante enerxía ahora,
Ahora aquí creo que me repoño. Sí. Perfecto. Vale, aquí ahora son inmunes outra vez. Hostia, que acabo de... Hágame de tirar, tú. Uy, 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 esto no me gusta. Esto no me gusta. Vale. Vale, aquí cúrome. Teño que seguir subindo, entendo, non? O dito, isto é totalmente novo. O sea, que o que é a parte de Shen é prácticamente diferente ao xogo original. Isto é totalmente novo. Isto non sei se o teño que destruir, pero lo destruyo de modo. Non sei se me sirve de escudo ou me pode perxudicar. Mima canto bicho agora. Ui, a miña enerxía do traxe. Vale, aquí ahora repóñenme. Pero non me vai dar tempo a repoñer todo. Vale, aquí vaise poñer a cousa máis fea. Aquí pódenme tirar abaixo, entendo. Pero mentre recupera enerxía. Acábame de dar aí un logro que non podo ler ahora mismo nin o que peoñen. Non teño puta idea do que teño que facer. Supoño que destruir movidas. Teño enerxía infinita, é un pouco en plan... pero recargas esto, creo, non? Ou pareceume a mí? Que non teño claro se están recargando estas mierdas. Igual teño que saltarme aos outros chismos. Bueno, aquí non me queda claro. Creo que teño que destruir todo e a tomar por culo. ¡No! Pensei que morría, tú. Aquí, claro, de momento estou seguro, pero podo morrer en calquer momento se cae aí abaixo, entendo? Por moito que teña a vida a tope. Desde aquí non lle dou ben aos chismes todos. Eu entendo que teño que destruir os chismes todos.
vexo ben, para ver se me queda algo. Quédame algún. Aquí, quédame. Vale, aquí quédame, pero desde aquí no nos vexo. Ui, que cae abaixo. Vale, hai aquí algúns que non podo romper sin cambiar o ángulo. Hostia puta. Debe de me quedar algún no outro lado, Vou repoñer o traxe. Y parece que están rotos todos, ¿no? Que non teño claro. Ah, vale, aquí quedan. Queda algunha barreira? Dios, non entendo nada. Solo recibo hostias por todos lados. Terei que facer algo aquí dentro. Ah, vale. Aí tedes. Habrá algún que sea vulnerable xa? Este. Bora, un menos. Aquí por onde teño que me dispararle. Non vexo. Hostia, pues non vexo aí onde teño que dispararle. Igual xa están todos. Pero se estuveran todos, podría matalo. Vale, este está destruido. Aquí fai ruido. Vale. Vale, tiene que colar por debaixo. Hostia puta, explosión. Vale, queda un, creo. Vale. Bueno, quedan dous. Pero creo que tiran do mesmo. ¡Hostia! ¡Hostia! Pensei que morría, tú. É que sabía que me podía pasar algo así, e por eso quería ir a modo, pero ahora un todo envenenado. Queda algo aquí, me da que queda algo. Curarnos. Vale.
Listo. Seguir subindo ahora. Entendo. É que isto é algo así como... É que de feito isto de ir subindo recórdame a donde está o boss final, pero... Teño un recordo vago de como era o escenario do boss final, pero tendo en conta que o de Gonarch o cambiaron por completo, creo, porque tampouco é que lembre moi ben como era no original, pero diría que cambiou por completo. O sea, que neste vai ser diferente tamén. Estáme movendo a plataforma para baixo. Os controladores. Aí aquí hai un cristal, ¿no? Vame estopar o cristal. Vale, deixaronme aí un pouco tocado, ahora para o final. Hasta si música tensor bastante. Este metro, que ten que ver isto con metro, Vale, isto parece unha porta. Cargando, como no. Xa me tardaba. Isto non é un brazo. Iba a dicirche si, claro, recordo o disparo ao hiperrayo do traxe. Pero é que bueno, é o que ten ausentarse en 7000 streams. Ao final, un perde o fío, normal. Vou reventando todo para evitar sorpresas. Hostia, teñen metidos en tubos os as pantallas, os ordenadores. Isto é un portátil ou é o caixa dunha pizza? No, é unha caixa dunha pizza. Sí, correcto. Maravilloso. A ver, podémoslo comparar con Metroid, pero en xeral logo podémoslo comparar con Halo tamén, se nos poñemos. Hostia, chaval. Hostia, chaval. A canción de Rihanna é de Beyoncé, quero dicir, pero falo do xogo de Microsoft. De Rihanna, madre mía. Ahora diría que era para ver se estaba atento ou non. O sea... Vale. Estes bichos reventan. Dábanme pena ao principio, ahora xa non. Esto reventa. No. A mellor sí. Non sei agora. Vale, vamos a explorar un pouco a zona. De momento estou en intruso. Bueno, si é mellor. Isto supoño que me recargará. Efectivamente. A agua recupera a mi vida. E o cristal este recupera o escudo. Aquí debaixo non sei o que hai.
Eu volvo a repetir o que dixe no último stream. O enfrentamento final creo que vou morrer moito, porque vai ser algo posiblemente moi diferente ou notablemente diferente ao xogo original. E eu xa do original non me acordo moi ben. Sei que había que disparar na cabeza, pero era unha constante. O sea, ti acribillábalo con misiles, con ballesta, con... Igual que me pasou co Gonarch. E non dá morto, e non sabes canto lle queda. O sea, bosses a antigua usanza, por decirlo así. Despois sí que se lle ve que ou no original iba sille como abrindo o cráneo ao boss. Pero vamos, non vías unha progresión do que lle podía quedar de vida ou non, sabes? Isto non sei o que é. Supoño que se me tiro aí non acabo ben. Ah, mira, aquí hai un ascensor. Ainda vai haber puzzles antes de avanzar, supoño. Un portal. Será para o boss? Vou fazer aquí un guardado. O último sou eu. O último. E aquí que teño que facer? Teño que saltar. Iso de lado fondo un portal. Non me gusta esto. O salto largo mola máis neste, está claro. Isto supoño que será lume que fai dano, que paso de comprobar. Mal rollito. Teño que saltar aí, ¿no? É Sauron, tío. Ese sí que me moló. Carjando, como no. Cajando. Oh my god. Nikiland. Aí o tedes. E teñen un escudo, como no. Bueno, aquí podo me curar, creo. Uy, este enfrentamiento vai ser jodido. Aquí desvela a razón pola que non escollín unha dificultade difícil. É que o problema que vexo agora é que non vou saber que teño que facer. Bueno, agora que bicho vos parece que é? Ainda que xa se veu. Creo que teño que romper esas chismas antes, ¿no? Porque ahora mismo dañar non vou poder. Eu non sei se estou facendo algo. Me ha molado eso.
Vale, sí, hai que reventar eses chismes. Confirmado. Ah, mira, ten... Vale. Oh shit, man. Ahora morre. Mother con brazos. Pero Mother Brain, nunca mellor dito. É Father Brain. Father Brain. Xa está. Ah, mira, sí que hai para recargar o traxe. Ahora, para repoñer a munición vou estar jodido. Como revento eso, tú? Había chollos aí de munición, polo medio. E aquí está este que está intacto. Pero se non teño munición de misiles con frecuencia, vou estar jodido aquí, Ah, mira, que bonito. Esto non para nada, verdad? Bueno, sí que dan, pouco, pero sí que dan. Uy, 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 uy. Pasa que lle fajo unha mierda. Tá. Creo que ahora se vai poñer a cousa fea, ¿no? Hostia, cristal, Sí. Otra vez un escudo. Oh my goodness. Hostia, que ten varios escudos aí. Teño que romperlos todos ou regenero. ¿A qué te refieres a que choja como a mí? Explícate. Conchetos. ¡Ah! Escudo de Hollow Knight. Hostia, o misil está tolo. Vamos a romper, no hay mal. Hostia, miña vida. Sí, pero o escudo estaba repoñendo, efectivamente. Iso repóanme algo. Non sirve de nada esto. Ah, e aquí hai vida. Hai munición e cositas. Hostia. Oh my god, fuck! Fuck, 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 fuck. Non teño traxe. Hostia, que agora cortou o camiño, tú. Non me podo... Oh my
god! Vou morrer. Non é fácil. Isto non é fácil. Non é fácil. Non é fácil. Oh my god. Fuck. Salta, coño. Pero salta recto. Oh my god. Oh my... No, fuck. Bueno, xa dixen que iba a morrer moitas veces. O sea que a primeira estaba cantada. Teño que volver a empezar. Bueno, no, todo no. Sons de dolor. Bueno, supoño que podo facer salvaos, pero bueno. E o problema é que non sei se lle estou facendo dano. Bueno, en teoría sí. En teoría teño que estar facendo dano. En teoría. Ahora, na práctica... sí que repón os escudos. Oh my god! Vale, teño que esquivar eso. O que me arrebole teño que esquivar. Non sei como, porque a veces non o ves bien. Hai armas agora. É que se quedo sin traxe estou jodido, porque ahora mismo son moi vulnerables. Misiles tardan 7 anos en chegar. Ainda por riba. Ah, tenía que destruir los cristales estos. ¡No! ¡Cagadation! Oh my.
Estou fodido, non? Hai forma de saber se lle estou facendo dano? Ou telo que imaginar? É que creo que estou, pero ao mesmo tempo teño dudas. Fuck. Vale, esas pedras son as que teño que esquivar. Oh, fuck! Shit, man! Vou poder... Aquí podo guardar, vale. Puta madre. Chamade que me cobarde, me la suda. Salta, cabrón. Me la suda, soy Manolo. Decía o outro. Ese ataque en área. A lle quedaba un cristal amarelo de eso, ¿no? ¿O no? Eu non sei se lle estou facendo algo, tío. A mí faime gracia que o misil quede orbitando si yo poño apuntando a cabeza. Que hai forma de saber se lle estou facendo algo. Aquí, por ejemplo, sale de sangre cando lle disparo, pero con outras armas non o vexo tan claro. Está meditando. Hai un cristal aí. Ahora morre. Creo que o cabrei. Cabrei. ¡Cabrei, no! Está cabreado. Y puso un escudo novo. Que eso non sei o que é, supoño que é un escudo. Ui, se me tira pedra estou fodido. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Salta para diante, coño!
para que me dan granadas. No quiero granadas, ¿no? Bueno, eso debía esquivar. Está bailando. Hostia, morreu. Non sei se morreu. No. Agora abreu, señor. Teño de disparar no cristal de adentro. Teño de disparar no cristal de adentro. Bueno, é máis fácil dicir que facer. ¡Ah! Debería guardar aquí. ¡Eh! Putos misiles. Que non lle dou. Vou morrer. Morreu. Floricido de outro. Non teño armas. Está-me atraendo. Ai, o bicho é guapo, Boas, Faro. Creo que sí. Creo que ahora vai. Ahora que deixo que xa foi. Bueno, creo, Grito agonizante de lexo. Non teño armas, nin teño nada. Hostia. Estou como unha Nuken, Wow. Wow, Teño que dicir wow. Gordon Freeman in the flesh. Aí está, o G-Man. In the hazard suit. I took the liberty of relieving you of your weapons. Most of them were. Este sí que es omnisciente o omnipotente. As for the suit, I think you've earned it. The border world, Zen, is in our control. For the time being, thanks to you. Quite a nasty piece of work you managed over there. I am impressed. Sí, a verdad que moito non debe de dormir, creo. That's why I'm here, Mr. Sí, pois a verdad que foi GG. Well played. Recommended your services to my employers, and they have authorized me to offer you a job. They agree with me that you have limitless potential. You've proved yourself a decisive man, so I don't expect you'll have any trouble deciding what to do. If you're interested, just step into the portal and I will take that as a yes. Hostia, limpia solapa. Well, I can offer you a battle you have no chance of winning. Rather an anti-climax. Básicamente está dicindo, ou aceptas ou morres. Entonces, aquí é o final. Entonces, collemos o portal. Acepta a decisión de G-Man. Mr. Freeman, I will see you up ahead. Que este ahora tes a opción de, aquí está, suxeto Freeman, estado contratado, esperando asignación. Que aquí tes a opción, este no seu día era a opción no final, tes a opción de non coller o portal ese. E se te quedas, pois vese un momento no que Freeman queda exposto a enemigos de forma eterna, supostamente. De feito, vámoslo ver agora, pero bueno, agora son os créditos que polo que vexo non ten pinta de que se poidan saltar. A verdade é que teño que dicir que o boss final pensei que me iba a ser máis difícil. É verdade que non vou mentir, ao final fixen gardaos, pero non tuve que tirar deles, porque xa o vencín no segundo intento. É verdade que
o feito de que che van poñendo rollos de saúde e tal facilita as cousas. Entendo que nas dificultades maiores pois eso será máis limitado, a mellor o boss tamén é máis agresivo. Eu tamén estaba peleando un pouco ao monto, pero non me vou excusar tampouco. Está pasado, que o que buscaba aquí era pasar o xogo original, o sea, o remake do original. Bueno, a verdad que está guapo. Teño que dicir que a parte de Shen, a parte da zona esta chamada Shen, está totalmente cambiada. Quizás hai evidentemente partes que son reconocibles respecto ao original, sobre todo ao principio, o principio donde empezas, pero despois chega un punto que é totalmente diferente, é alargado. E como estaban, sobre todo o do Gonarch o do boss Gonarch, eu non sei se no original tamén tiñas que ir perseguindo. A mí soname que algo sí, pero eu creo que non era tan largo o enfrentamento contra Gonarch no original. Agora, o do final sí que era máis largo, creo. Pero é verdad que aquí va no máis intuitivo a pelea contra o boss. Ou al menos eu a do boss final do original non o lembro ben. A mellor tedes que disculpar aí, porque neste tiñas o de destruir os paneles de enerxía, estes azuis, que xa era unha referencia tamén ao dos controladores estes máis pequenos, ou dos bichos máis pequenos, e despois tiñas que ir destruindo os cristales amarelos. E realmente non sei se eso é tan determinante como disparar ao propio boss como lle estaba facendo, que en teoría sí que o danas, pero parece que é máis determinante no avance da batalla que vayas rompendo esas cousas máis que dispararlle ao boss. A mellor eu dispareille demais, non sei se realmente facía falta disparar tanto como lle disparei. E unha vez que se lle abre a cabeza, pois ves o cristal e tes claro que o que tes é que reventarlle o que ten dentro, punto. No original eu creo que non era tan intuitivo ese enfrentamento. Obviamente, un bicho con un cabezón incita a dispararlle indiscriminadamente á cabeza, pero non che queda claro si eso é suficiente moitas veces. O sea, en moitos xogos a veces tes que ver un patrón e se non o ves claro non sabes se estás facendo ben ou non. E aquí sí que eu vexo que resolveron bastante ben o enfrentamento contra este boss polo feito de poñer elementos que che dan de forma visual que estás avanzando no combate. Vale, pois pasados as letras, non sei se poñerán algo máis. Acabou esa música tamén, parece que se escoita... Ah, non, xa acabou, aí está. Ten en conta de que daquela ainda non se queran... Sí, home, estamos falando de que o original era de finais dos 90. Había moitas cousas que podías... De feito, xa me pasou aquí tamén, que había veces que quedaba atascado, pero normalmente eran cagada miña, porque simplemente tiña unha porta diante miña que ignorei ou pasei por alto. E a mellor despois, cando lle daba aí a accionar, pois víase que abría era por aí. Algo tan tonto como eso. Pasoume varias veces nesta partida, pero no original era peor. No original, como era máis xa é o que vos teño comentado, as portas había algunhas que era a textura dunha porta e pasaba por unha porta lexítima, o sea que ao final non sabías, a veces tiñas que ir probando e non tiñas outra, o sea. Deixádeme probar aquí, porque eu agora podo cargar isto, e aquí, e agora dime hora de elexir, e agora, se me quedo dentro, cerrará a porta e verás o final alternativo. Insistirá, supoño que un par de veces. Well, it looks like we won't be working together. No regrets, Mr. Freeman. Permítame que insista. Ves, ahora aquí declina a oferta de Jima.
aquí está máis logrado, porque no original, cando non escolles, simplemente faiche un cambio de lugar e apareces como ahora un montón de enemigos. Aquí directamente veuse como suxeto Freeman, observación concluída, informe post-mortem, o suxeto rechazou a oferta de traballo. E nada, pois este é o final alternativo. O bo neste caso é que non tes que volver a pasar o xogo para ver este final. Se ti gardas simplemente antes de pasalo, podes ver o final ou o outro, que ao final tampouco é nada do outro mundo. Gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Chao.